O BNG vese forte de cara ás eleccións de maio de 2019 e con posibilidades moitas de mellorar os resultados dos anteriores comicios. Así o trasladaron esta mañá a voceira nacional do Bloque Ana Pontón e a candidata a alcaldía dos nacionalistas Goretti San Martín nun almorzo informativo no que quixeron salientar as boas vibracións que reciben tanto na rúa como nas enquisas. E no BNG que estamos convencida de que destas eleccións europeas e municipais van a confirmar que estamos á alza, van a confirmar a recuperación do BNG no conxunto de Galiza e moi particularmente na cidade de Santiago de Compostela. Eu aquí xa casi diría que non só falo como portavoz nacional, tamén falo como veciña de Compostela. Nos vemos que hai unha corrente de simpatía a prol do BNG que detectamos non só nas enquisas, sino tamén a pé de rúa. As nacionalistas quixeron salientar tamén a gran pegada que deixou o BNG en Santiago nos distintos gobernos municipais nos que participou, un aval que ofrece seguridade á cidadanía á hora de escoller unha alternativa de esquerdas. Neste senso, Goretti San Martín cualificou os case 4 anos de goberno de Compostela como unha etapa na que non se deron pasos adiante e que estivo marcada pola deixadez e a falta de proxecto. Son anos onde o que se ve unha deixadez clara, unha falta de levar adiante, de impulsar proxectos ambiciosos e diferentes, unha etapa en que se ve tamén pues, a falta de proxecto para esta cidade, para este concello de Compostela Aberta. ¿No? Pasamos pues, dunha etapa negra, dunha etapa que ninguén quere volver, dunha etapa que xa debe de ficar atrás enterrada para sempre, unha etapa gris. O que non podemos permitirnos, desde a nosa perspectiva, é un estancamento, porque estancarse é, desde logo, o primeiro paso que podemos facer para retroceder, se nos estancamos e se decidimos quedar aí. De momento, ninguén quere falar de pactos de futuro. Aseguran as dirixentes do Bloque que o seu partido aspira a todo e que actuarán con responsabilidade. Aspiramos a todo. Nos, non nos ponemos límites, nos creemos que existe un proxecto moi claro para transformar esta cidade e que nese proxecto claro nos queremos que as políticas que defende o Bloque, unhas políticas nacionalistas que parten tamén do orgullo do propio, sexan políticas absolutamente centrais para deseñar e para que Santiago sexa dentro de 10 anos unha cidade mellor. ¿No? Nos creemos que Compostela ten que mirar cara adiante e, desde logo, mirando cara atrás, eso non se consigue. E hai unha nova etapa que abrimos do BNG, unha nova etapa que queremos abrir no Concello, que eu aspiro a que sexa algo máis, pois que este parece que eterno regreso ao pasado. ¿No? Os nacionalistas celebrarán unha cea o 30 de novembro no Palacio de Congresos para presentar o seu proxecto de cara ás vindeiras eleccións.